Pois boas tardes a todo o mundo, estades aquí na sala e estades outro lado da pantalla, que seguro que son centos de miles. Bueno, esta tarde vamos a facer unha pequena aproximación sobre o que poden ser ferramentas que desde o punto de vista da xente que nos dedicamos á industria musical é un concepto sencillo, ou se queredes isto que estamos aquí chamando autoxestión, vale? Pois é donde podemos encontrar un montón de ferramentas útiles, sencillas de utilizar e que nos poden sacar un montón de curro de encima. A modo de presentación, pois eu pertenzo a unha empresa moi pequeniña, galega, que é unha xestora de proxectos sociais e que nos dedicamos a proxectos de cultura e en concreto pois aquí en Pontevedra traballamos coa xestión do local de música, que aí é onde nos desenvolvemos principalmente a nosa actividade con grupos noveles e o que facemos é intentar explicarlle como deberían arrancar esas carreiras musicales, vale? Por lo tanto, que vos vou a contar e o que podemos falar esta tarde ten moito que ver con como facer para que un grupo ou unha pequena xencia ou un proxecto que está arrancando poida optimizar o seu traballo, sobre todo porque a maioría das veces nos quedamos enfrascados en procesos de traballo que non son os que realmente aportan valor ao que é a nosa actividade, vale? Esta era a miña frase, non? Outro día comentábame, tes que levar unha frase pensada. Esta é a miña frase, as actuais condicións requiren de novas formas de traballar. E isto xa era así antes da pandemia. É dicir, parece que é unha conversa habitual que se está dando últimamente, que parece que as condicións da pandemia nos fixeron cambiar un montón de cousas, pero no, que a xestión de proxectos e de empresas ou de micro empresas culturais e demais, e todo isto xa está funcionando desde fai moito tempo. De feito, esta transformación digital dos proxectos empezou fai 10 anos ou 15 anos. O sea, isto non é de agora. O sea, a pandemia non ten nada que ver con esta transformación. Sí que é certo que algunhas persoas aproveitaron para facer un montón de cambios e, bueno, e o certo é que moitas non. Eu, para pensar en isto, imaginei dous perfiles distintos que para min representan xente que está agora mismo sendo moi representativa en como facer que un proxecto funcione, vale? Por un lado, quixen poñer a Bala. Bala, aparte de ser un grupo del Copón, está agora mismo lanzando cousas, vale? Durante esta pandemia o que fixeron foi traballar sin parar. Sei que levan traballando un montón de tempo en sacar os seus traballos e detrás, obviamente, ahora hai unha xerencia e hai todo, bueno, un mecanismo de traballo, pero isto foi unha persona, dúas personas, as que decidiron que este proxecto podía funcionar. Hai un traballo de xestión por detrás e de comunicación que é increíble. E outra persona que vedes aí, que seguro conocedes, e espero que nos este vendo desde a súa casa, é Xoan Curiel, vale? Xoan Curiel é un artista galego que decidiu fai moitísimo tempo traballar en claves de autoxestión, é dicir, el decide o 360 do seu modelo de negocio con diferentes vías de negocio, porque fai teatro, fai talleres, fai cursos, ten un proxecto artístico que colabora con un montón de xente, sempre está en activo, non? E me alucina como foi capaz de poñer en marcha toda a súa carreira e leva así un montón de tempo funcionando dunha forma moi interesante. Por lo tanto, cando falamos de autoxestión, a veces parece que estamos falando de precariedade, non digo que non, pero hai xente que o está facendo moi ben e con unhas perspectivas de futuro moi interesantes. Nos no local isto intentamos traducir a 3 niveles de traballo cos grupos, vale? Normalmente suelen ser, lle chamamos LP1, 2 e 3. Neste primeiro LP1, o que facemos cos grupos é, bueno, pues estas cuestións do día a día que teñen que ver cos ensaios que se fan no local de música. Cando traballamos o LP2, con eles nos enfocamos a que tocar en directo, que circunstancias se dan a hora de tocar en directo, e no LP3 a que falamos con eles é sobre todo sobre os modelos de negocio e como podemos gestionar as carreiras de artista desde un punto de vista próximo e adecuado. Pero aquí o que falamos moitas veces é, insisto, sobre modelos de negocio. Con eles estamos facendo un traballo de Lean Startup, é dicir, os formamos en conocer cales son as estrategias que nos poden permitir optimizar o que é a nosa proposta de valor en relación a un segmento de clientes e cales son os diferentes pasos deste modelo de negocio que vai a facilitar que ti aportes algo distinto, innovador, diferente, atractivo aos diferentes públicos aos que ti te dirixes, non? Por lo tanto, este para min é o primeiro gran cambio que deberíamos incorporar. A maioría das ferramentas que vamos a comentar teñen que ver con optimizacións
dos procesos que se establecen en un diseño de un modelo de negocio, vale? É dicir, que aquí, en esos 9 puntos, que é o que establece un modelo de negocio, é onde podes identificar onde están os procesos clave aos que ti te dedicas. Entonces, a miña parte é a creación, a miña parte é a distribución, a miña parte é a captación de públicos, me dedico a prevención de riscos laborales, etc. Bueno, pues, todo isto pode ubicarse perfectamente dentro do diseño do modelo de negocio e aquí é onde nos deberíamos ubicar estas partes, vale? Bueno, como este é un obradoiro, o que vos vou a pedir as persoas que estades vendo isto, si queredes, estaba guai que quisierades, que é cubrir un formulario, vale? Un formulario de solo 6 preguntas e que accedes a él escaneando este QR. Entonces, eu, pois, mentras o plantexades, mentras o facedes, pois, agardamos un ratiño. Porque logo isto nos vai a dar uns resultados que podemos comentar aquí na pantalla. Sabedes acceder, non, a esta información? ¿Sí? Vale. Nada, simplemente escaneades o código, saltavos un formulario e o cubrides, vale? Supoño que isto sí que se pode lanzar na pantalla, vale? Porque así, se hai alguén que este vendo isto e quere participar, desde a súa casa pode facelo, vale? Consiste basicamente en un formulario onde podedes poñer un pouco quen sodes e en que parte do sector estades e algunha cousiña máis, vale? Vale. Eu tamén o cubrín, xa o deixei enviado. As persoas que cubristedes cando teñades me decides ok ou está. Ah? Por que non entras aí? Pois mando cho desde aquí, preguntas, enviar. Vale, teño que entrar aquí e mando cho a Clara. Vale. Bueno, témolo. Sí? Ok, vale. A ver se saleu algo. Básicamente o que fixemos foi enlazar a este QR unhas ideas, un formulario, que xa nos salen aquí as respostas, vale? Hai 4 respostas, podría haber 25 e nos darían cosas distintas. Mira, hai outra máis, vale? Comentábamos estas cuestións aquí, vale? A que área de traballo pertences? Pois, claro, este 20% pertence a comunicación, promotor, artista, autoxestiónome,
e programación cultural, aspectos legais, etc. Bueno, temos diferentes perfiles, non? Isto nos serviría fantásticamente para facer un debate en un grupo. Era a idea que se plantexaba, non? Ver quen estamos e demás, vale. Como nos afectou? Bueno, non os vai a servir moito esta actividade, a verdad, porque estamos opinando, non hai grandes bloques, vale, de opinión. Pero, bueno, hai un que di, matoume, cambiei moitas cousas e agora vaime mellor, non me foi tan mal, formación, e aproveitei para facer cousas que antes non facía, vale? Son as diferentes opinións sobre esta circunstancia, vale? Que grau de digitalización ten o teu modelo de negocio? Bueno, pois está guai, vale? Hai unha valoración importante de que dimos moitos saltos en relación a este paso. Onde pos ou deberías poñer máis énfase na digitalización do teu modelo de negocio? Y procesos de marketing, comunicación e ventas. Está guai isto, vale? Isto nos pode dar pistas. Como logo vamos a falar de varias propostas de traballo digital, pois incluso está aquí Marcos, que é o meu compañeiro, que nos pode botar unha man con algunha delas. Vale. Que procesos do teu traballo están máis digitalizados? Pois o proceso creativo, vamos a marcar o marketing, comunicación e ventas, canais de distribución, web, redes sociais e publicidade e demás. Vale. Hai alguén que queira comentar algo desto? De como llevai ou como fai e demás? Claro, eu entendo que moitas veces cando poñemos temas de marketing, comunicación e tal, estamos todos enfocados a temas de redes, ¿no? De redes sociais, publicidade e demás. Pero non sei se estamos falando de xeración de leads, de conseguir un posicionamento adecuado en redes sociais e o que temos é un mecanismo sofisticado de marketing digital. Isto é como, bueno, capítulo 1 ok, capítulo 2 ok, pero hai moitos capítulos de evolución que son os que poderíamos facer, vale? E aquí puxestedes unha serie de ideas, vale? As redes sociais, deseño de proxecto, formarme, ideación e deseño, vale? Vou facer unha cousa. Estas son as 4 ideas que conseguimos extraer agora. As 4 ideas que conseguimos extraer agora. Vale, vamos a intentar ubicalas no modelo de negocio, vale, no Canvas que temos aquí. Donde poñeríades deseño de proxecto? Esta é a última pregunta que decíamos, donde poñemos a carga do noso esforzo, non? Entón, donde podría estar o deseño de proxecto? No diseño da proposta de valor, entendo, non? Isto sería onde estaría unha das grandes cargas de traballo, vale. Outra das ideas que plantexamos aquí, que foi como onde puxeches máis ímpetu a formarme. Pois isto tendría que ir para... Depende do que nós teñamos no noso modelo de negocio, pero podría ir nas actividades clave. Na nosa empresa, a formación é unha das actividades clave, fundamental para poder seguir evolucionando, pero podría ser un reforzo dos recursos clave. Formo ao meu equipo para que sepa de máis cousas e demás. Vale. Redes sociais, onde vai isto? Nos canais, non? É onde máis tempo lle estamos deixando todo isto, vale? E hai outra que poñemos aquí na parte de ideación e deseño, vale? Se o deixamos aquí. Esta non nos dá unha imaxe sencilla, sabedes, en 2 segundos, sobre onde estamos poñendo o énfase dese traballo, dese esforzo e, por que non, desa digitalización, vale? Pero que nos quedan un montón de focos sin cubrir. É dicir, non, deste exemplo que sacamos, nos quedaría que non estaríamos traballando sobre a segmentación de clientes, vale? Sobre profundizar no coñecemento das tipoloxías de clientes, das súas necesidades e de como podemos facer o diseño. Este é algo que nos sucede moitas veces co traballo cos grupos, non? É dicir, se eu podo repensar primeiro os meus clientes e logo a miña proposta de valor, pois será como bastante máis interesante, porque responderei de forma adecuada ao que realmente me están pedindo. Eu son o primeiro que caigo neste error moitísimas veces, que diseño cousas pensando no que eu sei facer e no que a mí me interesa. E ás veces encaixa no mercado
e a maioría das veces non, vale. Como vedes, logo nos quedan un montón de cousas que podíamos revisar por aquí, sabes? É dicir, que pode ser como poderíamos mellorar a inteligencia competitiva do noso negocio desde o punto de vista da análise de costes e da estructura de control, non? Das ventas, das vías de ingresos, etc. Vale. Como vedes, esta é unha ferramenta que estamos aquí utilizando, que se chama Miro, vale? Que vai a ser onde este o soporte constantemente desta presentación, e que nos pode permitir facer cosas deste estilo, sabes? Que é traballar a distancia con outras persoas. É dicir, eu aquí, por exemplo, este ano tuve a oportunidade de facer sesións de traballo creativa, colaborativa, con grupos de 20 personas ou 20 tantas personas ao mesmo tempo facendo un proceso creativo, vale? Donde estas ideas en estos post-its digitais se iban logo en unha secuencia de traballo utilizando. É o que acabamos de facer ahora mismo, vale? Por lo tanto, para min, esta ferramenta, Miro, se chama, permitiume digitalizar o proceso de creación e deseño colaborativo con persoas do meu equipo ou de outros equipos desde a miña casa, non? Facendo teletraballo e sendo moi eficaz, vale? Esta é a primeira ferramenta que vos poño e que nos serviría para este modelo de negocio. Por lo tanto, continúo. E podemos revisar un pouco máis. Por que facemos esta idea do Canvas? De por que repensamos o modelo de negocio? Bueno, pois que a idea, sobre todo, o exercicio sería como podemos automatizalo. Se eu estou en un micro equipo, son eu, ou somos dous ou tres, nos no noso caso somos unha empresa moi pequeniña, somos tres, e traballamos con outras empresas que teñen o mesmo tamaño. Entonces, que procesos, que tarefas podemos definir para que sexan as que realmente nos aportan valor, porque esas son as que lle dan identidade ao que eu fago como empresa ou como artista, vale? Que é o que poño aquí, que dedicarlle tempos aos procesos que máis valor aportan. Isto é onde me teño que dedicar o tempo, a aquelo que realmente me aporta máis valor ou o que me diferencia por completo do resto. E o que non sexa así, o deberíamos automatizar, vale? Un exemplo que vos poño tamén conectando coa parte do final, o gran avance para min destes últimos 9 meses foi poñer a funcionar un ERP, vale? Que é un sistema de xestión integral da empresa que me permite incorporar absolutamente todo, desde a facturación, os presupostos, a xestión dos equipos, el fichaje de los equipos, o control das accións comerciais, a planificación das accións comerciais e o máis importante, anticiparme as miñas decisións económicas en base a prediccións económicas que me permite facer esa ferramenta, vale? A miña asesoría, a xestoría, dame un montón de información despois de que pasara, non? Entonces, acabo o trimestre e me fai un post-mortem, non? Que me dice, pues mira, estás jodido, perdiste pasta, non? E claro, e te quedas como, bueno, xa máis ou menos sabía que iba a ser, non? Pero realmente con isto podo anticiparme moitos meses a unhas previsións e unhas tendencias, vale? Porque eu estou alimentando ese ERP, vale? E isto é unha máquina, é dicir, eu antes para facer isto tiña que pasarme moitas mañáns peleándome con un Excel, vale? El Excel murió, agora hai software moito máis sofisticado que nos vai a permitir facer todo isto. Eu vos podo dicir que este software que incorporamos na nosa empresa nos permite estar a un nivel moito máis adiante que outras empresas do noso sector, porque temos información moi valiosa sobre como funcionamos e sobre como estamos conseguindo avanzar máis ou menos en relación ao mercado coas nosas accións. É dicir, se eu fago este movimento, que consigo? Non? Todo isto podese medir e podese estudiar. O máis interesante é que despois de facer un esforzo en volcar información a este sistema de xestión, agora mismo o que conseguimos é que eu lle dedico 3 horas a semana en un tempo concreto de dirección. O sea, lle dedico 3 horas a semana deste pequeno proxecto empresarial a unha tarefa importantísima, que é esta toma de decisións de estrategia económica e financiera. Pero claro, logo o resto do tempo o dedico a outra parte, que é a que me mola e que de alguna maneira é polo que me paga a miña empresa, non? Que é diseñar proxectos, formacións, etc. Vale. Ben, por que é tan importante para min entonces valorar esas ferramentas digitais? Bueno, pues sobre todo porque non chego a tempo, vale? A sensación que teño normalmente é que non chego a tempo. Básicamente porque teño que estar atendendo a todo canto hai,
vale? Entonces, estos son múltiples procesos de traballo, de dirección, de xestión, de compras, de gastos, de bancos, de mil historias, vale? Isto é unha saturación mental, o que fai que a miña carga de traballo a veces sexa como excesiva, teño a sensación de que non dou chegado nunca a completar as tarefas que teño que facer, é desesperante ás veces, o que me leva a ter que intentar planificar da mellor maneira posible, a veces isto é moi complicado, e sobre todo, que sucede que un desgaste, vale? Nos isto cos grupos de música, moitas veces o que lles decimos é que isto é como unha secuencia en dentes de serra, que se van gastando, vale? Entonces hai un artista, nos pasa cos proxectos de música no local, que salen disparados en plan, joder, que interesante, pero que, sabes, pero non nos acordamos de facer o proceso 2, que era preparar o seguinte disco, e mentre preparamos o seguinte disco había que preparar unha xira, pero nos olvidamos porque non estamos a todo. Entón, ao final, o que ves é que a xente vai traballando en dentes de serra, que se vai desgastando hasta que ao final, pues, este proxecto morreu. Non ten continuidade. Estes dentes de serra ás veces se consiguen funcionar ben, se consiguen que sexa un círculo, non? Entón, este proceso vai avanzando en diferentes... Pero hai un continuum, vale? O problema que lle vexo eu as empresas autoxestionadas moitas veces é que é tan grande esta carga de traballo que ao final te desgasta e dices que ya non me dá la vida e de repente aparece unha pandemia e te jode e te mata, non? Porque xa non sabes nin como salir dai. Ben, como vamos? Bueno, vale, para planificar entonces hai dúas formas de pensalo, vale? Que isto tamén o veredes cada vez máis que se fala desos dous asuntos, vale? Das metodoloxías áxiles, vale? Unha planificación en cascada desta tradicional donde parece que o mundo é unha constante sin cambios, non? Como se pudiéramos facer esta ponte que temos aquí de lado en Pontevedra. Eu sei que se fago as cousas de forma ordenada e con eses tempos e cumplindo esas métricas, moi probablemente nos meses previstos pois vou a conseguir entregar este proxecto, vale? Pero a realidade en cultura e cando estamos en un proxecto autoxestionado de que temos un grupo ou unha compañía de teatro ou unha consultora de cultura, etc., o que nos vai a suceder é que as variables cambian constantemente, non? Cambian constantemente e isto pode significar que teño que concursar ou competir con alguén, ou porque hai un cambio de unha circunstancia política que me obliga a cambiar, ou porque me modifican as condicións en que eu podía facer este concerto e agora teñen que ser con medidas COVID e antes non. Bueno, todo isto vai a facer que o desarrollo dos meus proxectos teña que modificarse na forma de pensalos na planificación. E esta forma de pensalos chamamos de forma iterativa, porque vamos facendo un pequeno avance de unha das fases de traballo, entregamos algo de valor e pasamos á seguinte fase, vale? Ao seguinte sprint de traballo, onde vamos sempre facendo entregas constantes. Bueno, este gran cambio, que é así como moi por encima de un tema que é bastante complexo, é o que sustenta a maioría das lóxicas, das ferramentas digitais que nos encontramos agora mesmo para traballar, vale? A maioría das ferramentas que vos vou a plantexar aquí teñen que ver con estas dúas cuestións, con que necesitamos ferramentas que nos axuden a planificar, ferramentas que fagan cousas por sí solas e que a min me reporten información ben definida e, sobre todo, que teñen unha lógica áxil, vale? A maioría destas ferramentas consideran que as circunstancias do entorno cambian e, por lo tanto, teño que darche unha ferramenta útil para que ti tomes decisións en un momento dado e desencadenen toda unha serie de informacións que nos permitan tomar decisións, vale? Para planificar podemos ter moitas técnicas, vale? E isto tamén o vamos a ver moitas destas ferramentas, vale? Eu sempre falo destas 4 que me parecen como os máis útiles e eu as utilizo moito, vale? A planificación inversa basicamente consiste en coller unha fecha do calendario. Imagínate que eu quero facer algo o 4 de xuño, viernes 4 de xuño pola tarde, que eu quero montar un congreso, non? E entonces digo, hostia, pois que cousas teño que facer para chegar ese 4 de xuño con todas as tarefas completas e todo isto ben montado. Bueno, pois a mellor maneira de coller é medir cando dura cada fase dese traballo e poñelas hacia atrás. O máis preocupante é cando faz unha planificación inversa daste conta que deberías haber empezado 3 meses antes, non? E que os tempos se comprimen bastante, vale? Outra forma de planificar que é moi útil e que a xente que facedes produción ou controlades un montón é facer unha folla de ruta, vale? Facer unha folla de ruta nos permite basicamente pois darlle unhas instruccións a un fulano como a min que se tiña que chegar aquí unha hora e facer unha serie de pasos con toda a información de producción, etc. Que sucede? Que cando ti te vas a unha semana dunha produción, isto fixemos foi uns anos aquí en Pontevedra, ti podes conseguir que esa folla de ruta sexa dinámica, é dicir, que non sexa un papel cerrado, sino que poida ser manipulable, vale? Para isto, pois, por exemplo, eu me vou aquí, me vou aquí,
Perdonad un segundiño que o busco. Vale, esta é unha folla de ruta que diseñamos fai uns anos para un evento que tiñamos aquí en Pontevedra e o montamos desde Trello, que logo falamos sobre ela. Bueno, Trello é un software de xestión de proxectos, vale? Que ten unha lógica dunha metodoloxía que lle chaman Kanban, que basicamente é que tipo un grupo de tarefas que tens que facer, que vamos a chamar as tarefas de o que temos que facer. Logo facemos outra columna que lle chamamos cousas que estou facendo, e logo facemos outra columna de cousas que están feitas. A priori, esta é a sencillez deste método. Logo se complica un pouco máis, pero unha metodoloxía Kanban consiste nisto, vale? Trello está inspirado en esta metodoloxía, pero nos collemos este Trello e facemos o que nos dá gana con el e decidimos que queremos facer unha folla de ruta dinámica, donde eu teño, pois, por exemplo, esta é a secuencia de accións de cada día de unha semana con cousas, vale? Por que dinámica? Porque a min o que podo facer con isto é que eu podo filtrar. E o que digo é que quero que me des solo a información de viaxes. Ou quero que me des solo a información de producción. Ou quero que me des solo a información de comidas nas que está Diego. Vale? Entonces, a ventaxa de Trello a este nivel, para unha folla de ruta, por exemplo, é que nos pode permitir secuenciar, controlar cantidad de cousas desde o móvil, en tempo real. Imagínate que ti podes poñer aí unha alerta para que en esta tarxeta eu lle poña en un checklist que cando chegue Paco ao aeroporto de non sei onde, a ver, espera, Paco, añadir, aí, a ver, dalle, pasa. Que cando chegue Paco, eu son o responsable desta tarxeta, cando chegue Paco ao aeroporto de non sei onde, en vez de estar chamando ao señor que vai no coche, en plan, oye, avísame cando llegue el artista, pois esta persona pode ter unha función internamente que sería a de facerme un check, vale? E eu sei perfectamente en tempo real todo o que estaría acontecendo en unha produción donde, sabedes que ao final, cando isto se complica, hai un montón de xente currando, porque cando se fai grande unha produción, hai moita xente currando. Entón, isto a mí me permite ter unha ferramenta poderosísima para planificar, para distribuir a información e, ademais, que sexa un elemento dinámico. Porque, que pasa se este tío se retrasa? Ou este vuelo se retrasa? Bueno, pois que podría modificar toda esa folla de ruta sin ter que estar redistribuindo, pois, un Excel, vale? Ou unha captura dun Excel, vale? E logo, pois, esta ferramenta, non? É dicir, facer unha línea de tempo ou facer un diagrama de Gantt, pois, miro, dache esta opción perfectamente, que nos estamos utilizando tanto, pues que te vas aquí ás plantillas e dice, pues dame unha línea de tempo, ¿no? E se me dá aquí unha línea de tempo, bueno, pues dámela ya, vale? E me xenera unha línea de tempo que, por suposto, teño que cubrila, pero para diseñar propostas visuais para o meu equipo é super interesante, vale? O mismo que un diagrama de Gantt e demás, vale? Seguinte reflexión sobre isto sería se no noso traballo facemos cousas iguais que fai 15 anos, temos unha oportunidade para innovar, vale? Isto é unha cousa importante. A veces a innovación xurde sobre espacios que se siguen facendo exactamente igual que fai 15 anos, vale? Sexa o que sexa, en calquer sector e en calquer negocio. Se nós creemos que hai cousas que seguimos facendo como fai moitos anos, pois poderíamos reflexionar, deberíamos reflexionar sobre esta cuestión. E que son artista e son guitarrista e traballo na miña casa, na aldea e gravo desta maneira, claro, pero os procesos de grabación e de autoproducción ahora mismo son completamente distintos a fai 15 anos, non? Temos outras ferramentas e outras cousas, é dicir, eu creo que este é un punto de partida interesante. A hora de falar de ferramentas digitais que nos axuden, pois que temos por todos e cada un dos diferentes procesos, funcións e tarefas da nosa organización, se xa grande ou pequena, vale? Por exemplo, bueno, logo vos vou a dar a palabra de novo, vale? Por si vos apetece aportar e construímos algo conxuntamente, vale? Ben, cando nos estamos falando en clave de prestación de servicios, sean os que sexan, sempre insisto, vale? Me da igual que seas unha psicóloga, que sexas unha cantante, ao final o planteamento que nos estamos entregando unha proposta de valor,
vale? Unha proposta de valor, neste caso, máis un servicio que un produto, pois se chamamos seducción, vale? É unha cousa que se definiu xa nos anos 80, moi interesante no marketing, e cando queremos facer un estudio de mercado, imaginade, pois eu vou a pensar que son un artista, que canto cancións de autor, que compoño e fago todo o proceso de grabación e demais, obviamente de vez en cando vou a facer traballos fora, un estudio, o que sexa, pero o meu traballo é moi íntimo, moi... Aparte se me viñen a cabeza ahora varios artistas cos que traballamos unha vez que teñen este perfil, non? Claro, o gran problema que se dá, e a min isto sucedeme constantemente, supoño que a vos tamén, é que hai tanta información, a veces en internet, que eu me emborracho, vale? Eu me emborracho. Para iso necesito facer un foco, vale? Facer un foco, poñer foco en algún asunto. Para isto hai ferramentas, e diréis, pero Pinterest é unha red social, isto para que me sirve? A idea non é Pinterest, e xa utilizo isto como exemplo, é a solución que me dá Pinterest, vale? A min Pinterest permite decir, joder, pois eu estou pensando un concepto escenográfico, non? Porque quero innovar na forma en como se pode diseñar un evento. Joder, pois eu me podo ir a Pinterest e digo, joder, pois isto es e isto non es. O sea, isto se parece e isto non se parece. ¿No? Isto se parece a unha idea, a unha sensación que eu teño na cabeza respecto deste novo concepto escenográfico, pero e isto non. Entón, claro, a min Pinterest é que me dá un montón de información visual para construir coleccións que me poden servir para explicar un concepto. Eu, no meu caso, eso fago, pero logo traigo aquí a miro e xa me esplayo e lo que me dá la gana e máis. Vale, tamén é certo que hai ferramentas como Feedly, que non é a única, hai miles como Feedly, vale? Que o que nos permiten é crear RSS, non? Vos acordades, agregadores de contenido. Entón, o que digo, mira, quero que me des información sobre gamificación, vale? Que este tema me interesa. Entón, eu selecciono diferentes fontes de páxinas web que, cando elas publican, aterrizan na miña colección de gamificación. Polo tanto, dame moito máis foco cando eu quero ler cousas de gamificación, as teño aí recollidas destas páxinas que a mí me interesan e me dan un montón de valor se o que quero, neste caso, é recoller contenidos da red para compartilos nas miñas redes sociales para alimentar a proposta de valor, porque resulta que o meu negocio vai de gamificación e eu o que quero é que a xente sepa que eu falo deste tema, vale? Para LinkedIn ou para lo que sea, non? E se o meu negocio é a música, pois eu digo, pois mi rollo é la guitarra, pois vou a buscar sitios que me den información sobre guitarras e eu logo o podo facer. A min isto me quita un curro de la leche, basicamente porque a máquina traballa por min. Eu só fago filtrado inicial, vale? Logo esta máquina me dá a información filtrada e eu fago a curación do contenido por se me interesa ou non me interesa compartilo, vale? Flipboard vai na mesma línea. Eu este utilizo fai un montón de tempo porque traballo e me gusta ter unha tablet sempre para facer cousas, e Flipboard fai en plan bonito, como unha revista, tamén o mismo, ti lle metes os contenidos que ti queres ver e vaiche facendo un filtrado super interesante, vale? O mismo que decíamos antes, é dicir, se eu estou recopilando contactos que me parecen interesantes de xente, de personas, de posibles públicos, de posibles compradores do meu negocio, onde os recollo? Onde os agrupo? ¿No? Estos leads moitas veces cando falas con xente que está como tal, es que los guardo en unha base de datos que non é unha base de datos, que al final é un Excel, no, que al final non é un Excel, que é un Word. Tengo unha lista en Word, ¿vale? Construída en los últimos 15 años de carrera musical. Claro, esto é un asunto complicado, porque deberíamos transformarlo en algo que realmente aporte valor, ¿vale? E isto pode alimentar unha base de datos moi interesante do noso proxecto. Por exemplo, para mandarlle unha newsletter, vale? Hai xente que o fai moi ben, quero saludar aquí a mis amigos e amigas de Ben Curiosa, porque o fan genial. Eles fan un traballo genial de recollida de información e que logo transforman en unha newsletter fantástica que te apetece ler, vale? E isto hai un montón de empresas que fan genial, pero é porque saben perfectamente recoller esos datos, vale? Entonces, isto deberíamos facernos reflexionar sobre que o que queremos facernos no noso plan de marketing. Vale, para cousas que necesitamos para o noso plan de marketing. Vou a dar por sentado que son un grupo que está empezando, que está no local de ensayo e que non move moito dinero e que quere tirar millas, vale. Claro, aquí os compañeiros e compañeiras das agencias de comunicación que nos acompañan na sala, pues me dirán... Esto, gracias. Pues a xente que me diga, dirá, pues eres un cabrón.
vale, porque debería esta xente irse a miña esencia e demás, pero a realidade é que hai unhas plataformas que nos están dando unhas solucións que nos cubren cantidad de solucións. Non é a mellor, vale, Canva é así para diseñadores, para no diseñadores y gente con mal gusto, ¿no? Entonces, no, pero soluciona de la leche, ¿vale? Hasta el logotipo te lo da hecho, si quieres. Pues claro, esto dices, no, a ver, si te vas en serio, te podes ir realmente deberías irte a un profesional que te cubra, ¿vale? Pero en moitos casos, a veces, esto nos pode dar unha solución. Tanto esto, como se te vas a un paquete profesional de Adobe. Vale, entonces Adobe ten as versións máis serias e logo ten el Adobe Rush e el Adobe no sé qué, que nos dan solucións super sencillas e fáciles de executar, vale? Por que me parecen interesantes? Porque como temos que facer autoxestión e estamos solos contra el mundo, non lle podes dedicar 18 horas a un diseño, ¿no? Porque tienes que ir a toda leche. Entonces, ou distribuyes ese curro e o externalizas dentro do teu proceso de traballo. Se o queres facer ti, te lo que facer a toda leche. E eu, que creo que son unha persona moi todoterreno, a veces me encontro con que lle dou demasiado tempo a tarefas que aportan moi pouco valor ao día a día do que fago, vale? Para min facer 2 horas para diseñar un cartel de un evento me parece excesivo, vale? O mellor para unha persona diseñadora non, pero para min, para todo o que teño que facer no día a día me parece excesivo. E é certo que a veces diseño isto e digo, joder, pues vaya mierda, que mal diseño, que cosa tan fea, que mal gusto tengo, ¿no? Vale, este é o risco que corremos, vale? Por suposto, eu vos recomendo que acudades a profesionais, ¿no? E que non os arrisquedes a caer nese error, vale? Ao mesmo tempo, todo isto vai a depender de quen sexa o noso público, porque ao final hai unha cuestión que se o noso público é unha persona, é un público exquisito cos diseños, ou non o é, ou non lle interesa nada a comunicación e o que queren son outro tipo de servicios, ou, non? Que iso vai a depender, non? Como se fago, eu que sei, pois un curro de un restaurante ou algo así. O sea, pues hai un público que está disposto a pagar por unos platos super exquisitos, suculentos, de sabores innombrables, e hai outra persona que non busca eso. Entonces, para eso nos temos que facer unha segmentación de públicos. Nos utilizamos esta ferramenta tan versátil de Miro, pero insisto, hai tropecentas que nos permiten traballar a distancia sobre conceptos de mapas de empatía, diseños de persona, experiencias de usuario, etc. ¿Vale? Pero cando xa chegamos a todo isto e temos definido un plan de acción, pois necesitaremos un CRM, vale? Ao final necesitaremos un CRM, que é unha ferramenta que nos permite xestionar esa base de datos de clientes que tiñamos. Vale? E, polo tanto, planificar as accións. É moi difícil acordarse de todo. Entonces, eu fun a falar co meu cliente fai 2 semanas. Canto tempo vou a facer para volver a visitalo, chamalo, mandarle un mail? Que quero facer con todo isto? ¿No? Entonces, un CRM deste estilo, este creo que non tiño por aquí guardado, aquí está. Pues podría ser unha posible solución sencilla, económica e asequible para calquera que teña que facer un traballo de ventas, vale? Imagínate, pois que eu teño un proxecto, teño un grupo de música, fago muñeira electrónica e me interesa presentarlle o meu proxecto a 315 concellos, vale? Como organizo todo isto? E como sei que teño que apuntar de cada unha das visitas? Porque non me vou acordar, vale? Entón, un CRM sirve para todo isto. Esa é a razón porque cando vos chama a compañía de teléfono esa que odiáis, saben perfectamente, es que la última conversación e te dice todo o tu historial, vale? Isto é porque teño un CRM funcionando, un historial de cliente. Nos deberíamos ter un historial de cliente. Cando nos traballamos solos, nos dá a sensación de que controlamos todo isto, pero a realidade é que non. A realidade é que deberíamos manexar unha ferramenta básica no vosso plan de marketing. De todas formas, como antes na enquisa que pasamos, todos puxéstedes que estabades a topísimo con el marketing, entendo que todos os presentes tendes un CRM funcionando, vale? Vale, e logo, pois eso, é dicir, deberíamos plantexarnos dentro desta experiencia de compra que ten o cliente. Decíamos que había 3 fases aquí, que era o estudio de mercado, logo diseñamos un plan comercial, por exemplo, e logo nos vamos a que nos compran, porque convencimos con a nosa idea,
e a xente nos compra, vale? E facemos un diseño de experiencia de cliente, vale? Isto é unha forma sencilla de explicalo, vale? Con unha movida que é que alguén entra nun restaurante, vale? Entra no bar, atención aos camareros, escoller mesa, ver a carta, escoller platos, comer, pedir postre, claro. A nós isto, se nos lle damos unha puntuación, imagínate, de 1 ao 5, vale? Donde o 3 é a raya do medio, o 1 e o 2 están aquí abaixo e o 4 e o 5 están arriba, vale? Que é o que nos sale cando nos identificamos os diferentes pasos do proceso da experiencia de cliente que nos estamos lanzando e lle asignamos un número, vale? Pois basicamente que nos aparece unha gráfica e se o pensamos así, pois isto parece pois un problema de non sei, de salud mental, quero decir, a experiencia que nos estamos dando. O sea, como que subida, baixada, experiencia mala. Esto nos pasa a calquera en un negocio, ¿vale? Es como que entras, qué ilusión, qué buena pinta tiene, y luego resulta que entras y dices, hostia, cómo huele a frito. No sé, hay un montón de cosas que nos poden valorar. Cando nos diseñamos a nosa experiencia de cliente, con esta ferramenta, por exemplo, o que podemos facer ahora mismo é darlle puntuacións a isto e dicir, pois mira, eu o que quero é vale, eu me vou a quedar con esta idea, vale? Quero subir este proceso, vale? Quero subir este proceso que teño aquí, que é elegir mesa, vale? Entonces, se eu teño unha puntuación que é dun 2, porque resulta que é un problema neste diseño, que os clientes creen que este é un problema, bueno, pues eu podería coller e intentar facer un rediseño en concreto deste punto. Como? Pois non sei, de moitas maneiras. Imagina que tiñas acceso a esta información antes de chegar, que teñas digitalizada, que poidas dar esta información aos clientes antes, que poidan reservar unha mesa concreto, non o sei. A cuestión está en que, utilizando ferramentas de diseño digital como esta, unha libreta tamén nos vale. Pero a min dame moito máis xeito porque podo replicar e facer 27 propostas de modelos de negocio con un corta-pega, con un copia-pega, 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 vale? Hasta que encontro un prototipo adecuado para eso que estou buscando, non? Porque podo, isto é unha parte tamén interesante, que eu poida prototipar sin gastar un peso, vale? Ben, exemplos onde poderíamos tamén meter temas de digitalización, e estamos falando de propostas artísticas. Pois, claro, hai moita xente ahora mesmo que está traballando sobre novas propostas de valores escenográficas, vale? Un exemplo que comentábamos pola mañán era, joder, se ahora a realidade aumentada temos no día a día, con os QR que llevan 200.000 años aí, pois a verdade é que os QR é unha versión básica de captar na vida real información digital. E iso é o que pretende facer a realidade aumentada, non? Meternos capas digitais dentro da nosa realidade. Isto se podría facer, entón, se hai cartas diseñadas con volumen en 3D, pero claro, e se isto levásemos a unha proposta escenográfica? E se eu, por exemplo, para saber os horarios dun festival, vou a decir, por exemplo, o surfing, vale? Que é o que nos toca así máis preto, e se pudésemos ter os horarios actualizados en tempo real, podendo capturar información digital, pois podría ser unha solución fantástica. Es que non, o mellor a xente non lle aporta valor. En un festival como Resu, isto pode ser unha cousa interesantísima, non? Un festival tan grande onde teñas información en tempo real de como vai todo isto. Unha experiencia que tuve no seu momento foi con unha aplicación en un festival que había en Madrid que era o Download, donde ti facías o teu propio recorrido de eventos, porque había tantas actuacións, ti facías o teu propio recorrido de eventos, e iso te iba mandando alertas, en plan, en 15 minutos arranca o concerto que está en outro sitio, non? Entón, bueno, isto vai che dando unha información, iso era moi útil porque tiñas que patear la de Dios para ir dun escenario a outro, pero ese tipo de solucións non son tan complicadas de chegar a elas, vale? Podemos incorporar capas dese estilo. Por eso digo que isto que chamamos as realidades digitais expandidas, vale? Realidade aumentada, realidade virtual, mixta, etc. Eu creo que cada vez van a estar máis incorporadas, porque xa están incorporadas no noso día a día, de unha ou de outra forma, vale? Ben, estou chegando a unha parte xa do final, vale? E agora me gustaría preguntarvos, se vos parece ben, cales son as ferramentas que vos usades, non? Porque cando eu, vamos a supoñer que a mí se me compraron o meu asunto, eu teño que facer unha serie de pasos. Se é un proxecto, por norma xeral, vai a ter máis ou menos esta estructura, vale? Vou a ter que definir, a partir dese
proxecto, se non o tuven perfectamente diseñado, vou non ter que definir, vou a ter que planificalo, vou a ter que decidir aspectos de execución ou da producción, vou a ter que entregalo, non? É dicir, isto, para min, a entrega do meu servicio sería isto, estar falando aquí con vos. Se vou a dar un servicio postventa, se cando remate vai a ser o fin do proceso de venta ou vai a ser o inicio da nova venta, vale? Eu para iso podo decidir como fago e seguro que vos utilizades diferentes ferramentas digitais, vale? Entonces, ¿me decides alguna para poner por aquí? Muy bien, gracias, el Office. Sí, otra. Trello, vale, ok. Vale, ¿alguna más? Cal é a vosa ferramenta estrella? Cal é a vosa aplicación estrella? El Excel. Vale, cal máis? Pinterest usas, sí? Pinterest, vale. Calendarios usades, non? Digitais. Axendas digitais, digamos, vale. Todo o paquete de Google, de ofimática, tal, no sé qué, vale. Bueno, luego pones G-Docs, vale, pero bueno, con todo lo que te trae, vale. ¿Alguna más? El papel y el boli. Papel y boli. Papel y Bic. Vale. Ben. Eu sigo utilizando papel e boli, pero na tablet. Eu sigo utilizando isto, porque aparte me permite que escribo na tablet e esos apuntes logo recollo aquí, no ordenador, vale? Con aplicacións, por exemplo, como OneNote, faiche isto. OneNote é unha ferramenta de notas, é unha libreta de notas digital onde faz apuntes escritos ou a man ou que che dé a gana e se sincronizan todos os teus equipos, ¿no? Entón, isto ten unha potencia de la leche, porque aparte é colaborativo, é dicir, que podemos estar dibuixando dous sobre un mismo asunto, o sea, é como Miro, pero dentro da plataforma desta, ¿no? Sin duda el papel es el papel y el boli, ¿vale? Pero traducido. ¿Y alguna más? Vale. Pois eu agora me vou a este mapa, vale? Xa estou, en que tempo estamos? Ben. Ben, hasta aquí, como levades? Esa ola, hasta o final, ok. Vale, o que vou a facer é non pararme demasiado, solo mencionalas, vale? A maioría das ferramentas que vos vou a propoñer ahora mismo solucionan moitos dos problemas que estuvemos comentando, vale? Dentro das diferentes fases. Entón, vou a facer unha pasada así rápida, pero, bueno, e logo vos direi de alguma maneira, pois mira, nos escollimos estas, non son nin as mellores, nin son as primeiras, sobre todo, porque eu creo que o noso gran proceso de traballo foi que nos equivocamos 20.000 veces en cousas deste estilo, vale? A veces hubo equipos que funcionaron moi ben, agora temos un equipo que está moi alineado con este modelo de traballo digital, pero non sempre foi así de fácil, o sea que logo tamén, e hai proxectos onde non ten sentido ningún traballar desta maneira e hai outros que sí. Vale, pois os fun sacando por aquí e, por exemplo, este xa o comentamos, vale, que era o de Feedly, que era un agregador de contenidos, Pinterest tamén o comentamos, Flipboard tamén o comentamos, vale. Walls.io. Esta solución, como tantas outras, o que xenera é un muro que bebe das redes sociais que utilizamos, vale? Para que vexades en acción, isto é na página do local de música. Claro, nós non xeneramos tantas noticias. Bueno, queremos xenerar un montón de noticias, pero realmente contamos un montón de cousas máis en redes sociais, vale? Por lo tanto, este muro, wall.io, que se incorpora dentro da túa página web, por exemplo, fai que a túa web sexa dinámica, vale? Entonces, ti entras aquí e dices, hostia, cuántas cosas hai, ¿no?
pero realmente é o feed de noticias das redes sociais. Entonces, a min isto é unha forma de facer que se automatice un proceso. Eu decido subir agora, en tempo real, unha publicación á miña rede social e a máquina se pone a trabajar e me comparte onde eu decido que suceda, que se comparta isto, vale? Entonces, é a maneira para nós moi interesante de facer dinámico algo que é estático, vale? Walls.io é unha, pero hai 100.000, vale? É dicir, o importante non é a que vos estou presentando, vale? É a solución que nos aporta, vale? Vale, isto tiro, isto... Vale, para traballar en equipos. Bueno, pois o que fixo todo o tema da pandemia foi poñer a funcionar as plataformas de videoconferencias e demais, e todas as persoas que estuvestedes en algunha formación vistedes que era imprescindible traballar con todo isto, vale? De todas formas, para min a parte máis interesante de Teams, o mismo que Slack ou incluso Discord, é que nos permiten crear espacios de diálogo internos, é dicir, redes sociais corporativas, vale? Nos, no noso caso, utilizamos para varios proxectos, pero para nós, en concreto, utilizamos Slack. Para nós, dentro da nosa empresa SNM, utilizamos Slack, que é a maneira de estar no día a día. Si o 60% da actividade que facemos no día a día é a comunicación, o sea, isto é o máis importante, cando traballas en equipo ou cando traballas con unha rede de personas. Entonces, traballar con unha rede deste estilo é moito máis eficiente que non ter un grupo de WhatsApp, vale? Que para quedar con tus colegas para el churrasco, este pendiente que tenemos, pois está fantástico, pero para urbanizar o curro ni de coña. Ademais, que veredes que a maioría destas ferramentas teñen a capacidade de integrar outras solucións onde podemos crear reglas que se activan por sí solas. É dicir, cando eu diga isto entrello, me xeneras unha tarxeta, perdón, cando diga isto en Slack, me xeneras unha tarxeta entrello dentro da miña carga de traballo, vale? Entón, de unha conversación que nos reíamos antes, que era en plan el hai que, se convierte en Diego, vete a comprar esta movida, ¿no? Porque el hai que es unha cosa que queda aí. Vale, entonces, esta é unha maneira de sinxela de multiplicar por 10 a eficacia do traballo dun equipo. Entonces, eu non concibo ahora mismo como os equipos que nos estamos movendo en clave de cultura, que temos que estar comentando de todo, isto non pode ser un fío de unha conversa. Entón, que é o que me interesa a min desas cousas como Trello, por exemplo? Bueno, pois que aquí, pois que Trello, por exemplo, que me permite facer unha conversa contextualizada. Eu discuto contigo deste asunto, da cena do equipo, vale? E a conversa está aquí, e eu comento e ti me contestas. A conversa está contextualizada. Por lo tanto, é máis fácil guiala, asignala a unha persona ou a un grupo de personas que están vinculadas a esta tarxeta, etc. Vale. Entón, isto quizás tamén unha das partes importantes. Unha das que está ahora mismo como moi guai, vale? Creo que tuvo unha actualización aí del copón, e que nos pode servir incluso para xenerar unha wiki, vale? Porque nós traballamos con un problema constantemente cos nosos microproxectos autoxestionados e que de vez en cando nos temos que relacionar con outras personas. Donde quedan as claves da estrategia do traballo? Teño que volver a contarlle de cada vez a todo Dios que entra pola porta como son as cousas. Bueno, pois para eso, porque non montas unha wiki, non? Unha página web onde aparezcan todas as referencias do traballo, desde as claves, as reglas de xogo ou as reglas de vestuario, me da exactamente igual, vale? Entonces, esta aplicación Notion está creando precisamente unha wiki para un equipo, por suposto, te permite facer unha xestión de tarefas, non? E un seguimento de tarefas dentro do teu proxecto e tamén pois, as notas e os documentos que ti queres incorporar, vale? É moi parecido a Slack ou a Discord, vale? Pero a parte máis importante é que teñen unha versión aí que é como moi interesante se o teu proxecto require de documentación para compartir que podes crear esta wiki, vale? Para a xente que de listas, vale? E le mola tachar las cosas de las listas, hai 100.000 millones de aplicaciones de listas, non? De feito, Trello ten as súas checklists, etc. Pero, bueno, as hai específicas, vale? Como esta de Todoist, ou había unha que era Remember the Milk, ou non sei que, vale? Esto lle podes decir hasta o móvil, ahora mismo dices, oye Siri, recuérdame que compre non sei que. Bueno, pois isto xa fan solas, non? E che mandan o recordatorio. Isto cada vez é máis xente que está utilizando de forma natural. Pues cantidad de peña pola calle coa tostada, non? Falando ya toda a tostada,
pero moitas veces isto podes utilizar, é dicir, o máis interesante non é mandar só unha mensaxe por WhatsApp falado a alguén, é que lle podes estar dando instruccións en tempo real ao teu sistema para que xenere recordatorios ou accións, etc. Para isto é super interesante manexar ferramentas como Zapier ou como If Then That, donde nos programamos esos triggers que chaman, accións que quero que suceda. Hai algúns superchorras aquí, divertidos, que es cada vez que pase la Estación Espacial Internacional por encima de Pontevedra, me mandas un mensaje. Y dices, no, vale, no me aporta mucho valor, pero es genial saber cuándo pasa. Pero esto podría ser outra historia, sabes? Es decir, recórdame por exemplo, que cousas que se fagan solas. Cando eu faga unha foto en Instagram, me descargas esta foto e a compartes en outro sitio, por exemplo. Ou se eu fago unha mención a Marcos sobre esta tarefa que teño en Miro, a convirtes en unha tarefa dentro de Trello. Todo isto se pode programar. Todo isto se pode programar. De feito, ferramentas xa na versión Pro de Trello e de outras que agora vamos a ver, se te permiten facer estas historias, non? É dicir, que te podes automatizar procesos. É dicir, cando eu arrastro esta tarefa para aquí, mandas a outra persona, ou mandas un email, ou isto do que se trata. Que nos podamos reducir a unha sola acción o que realmente o proceso de traballo nos leva 4, 5, 6 cousas. Non podemos estar entrando constantemente a ver que pasa en cada sitio. De feito, por exemplo, para min, unha das ferramentas das cales agora mesmo non sei traballar sin ela é esta. Chamase Franz, e Franz me permite ver un mail, ver outro mail, ver outro mail, ver mi calendario, ver Slack, ver un Trello, ver WhatsApp, ver el Messenger, ver Telegram, o sea, todo o que eu teño que ter aberto constantemente está na mesma ferramenta. Entonces, cando non quero que me moleste ninguén, apago señal ou cerro o programa porque necesito estar concentrado, pero cando quero ter todo a man, entro aquí. Entonces, canto tempo tardo en arrancar a miña máquina? Pola mañán, encendo, carga, actualiza e está listo todo, e teño todo aí a man. Me parece como super útil. Parece un majara de la productividad. Pero non sabes a cantidad de tempo que se perde, non? Igual que estas ferramentas de xestión de proxectos, nos probamos algunhas xa antes, nos pareceron moi interesantes, algunhas para unhas cousas e outras para outras. Asana é unha plataforma fantástica, onde unha das pezas interesantes que ten é que ti podes traballar co teu diagrama de Gantt dinámico. O diagrama de Gantt ven a ser esta línea onde te estás creando as tarefas en base a capas de procesos desagregados, os paquetes de traballo desagregados, asignados a personas e onde te podes ver, por exemplo, en que parte do proceso están, é dicir, están al 50%, al 70%, etc. E ademais as podes facer dinámicas no tempo, porque chegas tarde ou porque acabaches antes ou o que sexa. Entón, isto visualmente é super interesante. Basecamp tamén é outra das clásicas de traballo en equipo. Se eu teño que diseñar un proxecto, joder, que non ten sentido, a ver, me diredes, non ten sentido facer reunións presenciais. Sí, a min me encanta facer reunións presenciais. Hoxe tuve unha reunión presencial e fomos a comer e entón estuvemos falando das conversas que non tuvemos en todos estes meses, de la casa, de la familia, de la vida, porque realmente as nosas reunións digitais son rápidas, concisas e van ao grano. A min me facilitou un montón ir ao grano. Boto de menos, entre comillas, a parte máis humana, pero non se refiere ao curro, se refiere máis a este contacto de equipo, non? Redboot é outra que probamos no seu momento, non cacharreamos moitos con ela, pero como vedes, ven a ser basicamente o mesmo tipo de ferramenta, que nos permite planificar proxectos e darnos diferentes vistas en función das necesidades que teñamos. Ascendu é outra, Smartsheet é unha específicamente de diagramas de Gantt para los majaras de la planificación tradicional, en cascada que decíamos antes, Por suposto, Miro, que isto que vos decía, que é unha pizarra blanca digital infinita, onde podemos pintar, dibuixar, poñer post-its, esquemas e cargamos aí todo,
Eu hasta vos direi que estou diseñando proxectos que presento clientes aquí, porque me parece como super interesante, porque non lle estou mandando un papel para imprimir, se lle estou mandando un documento que quero que sexa interactivo, e isto me pode dar interactividade na exportación. Oye, mírate este vídeo, pum, e me manda este vídeo. Se o que quero é facer unha presentación dun documento, vale? Por exemplo, as clásicas de toda a vida de Evernote, eu a verdade que esta deixei de utilizar porque guardaba todo, hasta el extremo, hasta la basura, ¿no? Entonces, ao final, se convierte en un problema. Traballar con toda esa cantidad de ingente de información que logo non sabes se vai a ser útil ou non. Claro, si tienes de esas personas que lle gusta guardar toda esa información e manexar todo isto, esta metodoloxía GTD, vale, GTD, get things done, vale. Pois veredes que hai un montón de gurús que che falan de productividade con esta metodoloxía, vale? Ten que ver máis con productividade personal e é un sistema que permite ordenar a información, vale? Para que ti vayas por aí. Igual que Miro, pois hai un de Google que se chama Jamboard, funciona de forma parecida, ten cousas distintas, vale? Ten cousas distintas, pero ao final o que se trata de tamén é unha pizarra blanca interactiva que se pode compartir e que sirve para o traballo conxunto, vale? E logo, pois, temos outra parte de todas estas ferramentas que nos teñen que axudar a definir o noso traballo e todo isto del marketing que decíamos antes, bueno, pois que ao final veñen a ser aquelas que nos permiten automatizar o noso traballo dentro, por exemplo, de redes sociais. Se o que quero é facer marketing digital, pois, por exemplo, pois eso, nós agora mesmo estamos utilizando Metricool para varios proxectos, o Buffer, pero as propias redes sociais xa che permiten programar. O sea, non conozco a nadie que conozca a nadie que sube cosas en tiempo real. Bueno, a veces sí, ¿no? Pero lógico que ti diseñes e programes e definas como, cando e a quen lle queres mandar unha información, vale? A día de hoxe estar disparando así a lo loco, pues ten bastante pouco sentido traballar sin estrategia, vale? E iso non sirve para isto, vale? Esa ferramenta que vos decía do principio, que me integra todo, non a parte de xestión da empresa, non a parte de comunicación, utilizamos esta que se chama Holded, vale? Holded é un ERP máis un CRM, é dicir, o que me vai a permitir é traballar con toda a parte de xestión, de facturación, de orzamentos, de a parte de clientes, de facer bases de datos de clientes, de facer bases de datos para que eu poida logo facer un mailing, me permite de monitorizar toda a parte de recursos humanos, os contratos, as nóminas, el fichaje, los horarios, todo este tipo de movidas, me permitiría facelo toda a parte de seguimento de proxectos, con Kanban e movendo tarefas e demás, a parte da contabilidade incluso tamén che serviría, pero o máis interesante de todo isto é que cando ti empezas a meter os datos que podes sincronizar directamente desde a túa banca electrónica, inmediatamente che empeza a dar gráficas do teu avance en ventas ou en costes ou en obxectivos, o que ti queiras. Obviamente tienes que facer o esforzo de volcar todos estos datos, vale? Pero cando ti empezas a automatizar esta tarefa, empeza realmente a aportar este valor que vos decía ao principio. Para mí o máis importante é que teño información sobre o meu escenario de traballo dentro de 6 meses, porque podo facer previsións en función das miñas ventas no CRM, como desde o punto de vista de xestión de custes, etc. Vale? Entón, claro, isto realmente facelo un clave de micropyme como somos, isto é unha pasada. O sea, cando xa podemos incorporar este tipo de tecnoloxía a un proxecto autoxestionado, xa estamos falando realmente de digitalización, vale? Eu son crítico con esta idea, é dicir, que eu xestione as miñas redes sociais, creo que é unha parte importante do meu marketing digital, correcto, pero non significa para min que o noso proceso de traballo este digitalizado. Esta parte xa sí, porque isto é un cadro de mandos integral sobre o desarrollo do negocio. Isto se me parece un salto importante. Que os lo recomiendo, sin duda, que lo hagáis hasta con vuestras familias, porque esto é importantísimo ao final, vale? Claro, este é unha empresa que se chama Holded, pero logo temos a versión en software libre que é Odoo, vale?
A Odoo tamén podes acceder, vale, dunha forma sencilla e moito máis personalizada, porque te vas a encontrar con miles de consultores en software libre que te van poder axudar a construir a túa propia ferramenta que sirve para crear un ERP, que sería este cadro de mandos, esta ferramenta de xestión integral, pero ao mesmo tempo tamén o podes meter con módulos de ventas, que é un CRM, e de seguimento de clientes, ou de inventarios, ou da túa tenda online, etc. Vale? Que esa tamén é outra das funcionalidades que podemos atopar por aquí. É dicir, que ti podes chegar a sincronizar as túas ventas e compras, ou en Amazon, ou en PrestaShop, etc. É dicir, que todos estes mecanismos están integrados. De tal maneira que se alguén compra na miña tenda online feita con PrestaShop, todo este sistema se vai a volcar directamente nas miñas ventas e información que eu estou manexando por aquí. Non é magia, pero é fantástico. Claro. Por que? Eu, entonces, que isto que vos quería decir, en vez de dedicarme a facer cuentiñas, pois o que estou facendo sobre todo é centrarme na parte máis difícil e complicada do meu negocio, que é tomar decisións e o meu pouco tempo saber a que eu teño que dedicar. Vale? Por suposto, isto tamén o temos aquí. E Landin Software, que é unha empresa que está aí ao lado, en Pollo, é unha das empresas superpunteiras que hai en España que ten un ERP que flipas. Contén moitísimos clientes e está aí na ponte da barca. Vale, que tampouco, a veces parece que nos temos que ir a unha startup de non sei onde, pero esta empresa que está aquí ao lado ten unha solución que ten un mogollón de clientes e o veredes en cantidad de negocios. Vale? E o Smart CRM xa o dixemos e demás. Bueno, con que me quedo eu do que vos comentei? Pois esta é a nosa selección. Despois de moitos anos, dentro da nosa estructura de traballo simplificada, vale? Bueno, poñer aquí. Vale. Pois no noso final o que fixemos foi, despois de ter 400 solucións, empezamos a definir exactamente aquelas que eran as que nos facían falta, vale? O ERP que nos sirve para todo o tema de facturación, personal, control de ventas e CRM e demás, Holded, vale? Para todo o que é ter un disco duro online e esas utilidades de escritorio e demás, temos un Office. Para xenerar ideas, para dibuixar un montón de esquemas e borradores e demás, utilizamos Miro. Para a xestión de proxectos, nos vamos a Trello. E cando nos vamos a parte de diseño, sobre todo, nos vamos a parte ao paquete de Adobe. E isto é un pouco a foto que temos agora. A donde vai a ir, non o sei, pero bueno, o que sí é interesante que nos últimos anos cambiamos esta idea de ter cousas instaladas a que se sean prácticamente todo software en la nube, pagamos por suscripcións que ao final nos permite controlar moito o gasto e inversión sobre estas ferramentas digitais. E insisto, creo que a gran solución que nos aportou todo isto é que, sobre todo, estamos moi enfocados aos procesos do noso modelo de negocio que realmente aportan valor. E os que non nos aportan tanto valor, os intentamos automatizar. Isto é como o gran foco que temos nos ahora mismo. Todo aquilo que poida ser automatizado, o vamos a automatizar mediante estes procesos. E se son integrables e que fan un solo, moito mellor. E son as 17:11 minutos, eu cheguei hasta o final, e agora se queredes preguntar algo, comentar algo, ou queredes que, por exemplo, Marcos nos conte algo sobre Twitch e Patreon, que controla un montón deste asunto, é moi interesante. ¿Sí? Sí, parece que Catalina está interesada en que le cuentes algo de Patreon. No, Marcos, creo que nos vaya a contestar, ¿sí? Sí. Pues, desde por aí. Que conte sobre Patreon en xeral, te refires? Ou sabedes o que... Vale. Como outras ferramentas, nos o que lle explicamos, por exemplo, os grupos do local,
que sen todo o que acabamos de explicar previo, é dicir, sin ter claro pois, o que vas a facer, para quen, para os públicos, exactamente o que quere a xente e ter, digamos, a comunicación feita e ter unha trayectoria e ter un traballo feito, realmente as ferramentas non teñen sentido de por sí. Entón, tanto Patreon como Twitch, como outras ferramentas, como as ferramentas de comunicación, por exemplo, sin ter todo este traballo non as podes aproveitar. Como se poden aproveitar, por exemplo, estas dúas? Unha vez que non hai concertos ou que non se pode monetizar de outro xeito, e que, por exemplo, cousas como crowdfunding e como Berkami, que eran unhas plataformas que se utilizaban, pois hubo un boom en que 2012, 2013, que todo o mundo empezou a utilizar isto. Digamos que isto sería como a versión máis actual deste crowdfunding ou deste micromecenado. Entón, Patreon, como se pode aproveitar? Para ter este proceso de traballo e que te autoexixas nesta autoxestión a traballar, pois unha vez que xa tes implementado todo o resto do proxecto, dicir, sin este traballo previo non tería sentido, pero podes facer, por exemplo, este Patreon para ter todos os meses unha serie de cosas para facer. Digamos, nun mes, unha lista de personas te pagan 5 euros, 10 euros, 15 euros, 2 euros, é dicir, o que sexa. Entón, este compromiso coa xente que podes acadar dentro de Patreon te leva a que ti teñas que ter certo control sobre o que vas a facer, porque hai xente que te está exixindo todos os meses, porque para isto te paga unha cantidad de cartos X. Entón, non recomendamos utilizala neste sentido, é dicir, pois, non significa que de repente vayas a facturar todos os meses 1000 pavos, pero, aínda que factures 20, seguramente que haxa X persoas que te pagan estes cartos te vai a facer ter un proceso de traballo, te vai a facer unha exixencia para que ti teñas que pois, usar as ferramentas, usar os métodos de traballo para isto. Como Patreon, pois, por exemplo, Berkami tamén te pode funcionar, pero digamos que isto é mensual. Todos os meses a xente paga por X contidos e podes programalos a 3 meses vista, a 6 meses, son cantidades pequeniñas. Entón é como, pois, para os creadores audiovisuais, para os grupos de música, para proxectos así, nos creemos que é interesante, pero, bueno, sin o resto de cousas non tería sentido, digamos. Sí, claro. O sea, non tes claros os contidos reais que lle poden... Vale, para isto, por exemplo, estamos facendo un proceso no local de música, que é desto que falábamos dos 3 niveis, se chama LP3 e o LP3 é unha mentorización de grupos precisamente para ter este tipo de respostas. Nese proceso que facemos é traballar desde este modelo de Lean Startup, do modelo Canvas, traballamos desde a propia proposta de valor do grupo, é dicir, que teño eu de diferente que non teño outra xente, ata quen estaría disposto a pagar pola miña música ou a escoitar a miña música. Entón, nese proceso de traballo é onde se poden atopar esas respostas. Despois, a ferramenta adecuada pode ser Patreon, pode ser outra diferente. Pero eu, para esta resposta, para que teñas, digamos, algo útil, sería que pensaras neste modelo que se chamaba modelo Canvas, se buscas en Google hai moitísimas plantillas para facer, e te vai a levar un proceso no que vas a revisar todo o teu proxecto. Desde que aportas de diferente, ata que xente está disposta a pagar polo que ti faz. Este segmento de públicos ou esta xente que está disposta a pagar, eso podes definir desde as plantillas Buyer Persona, que son como personas ficticias ou avatares que ti vas diseñando, e te vai a dar respostas de, vale, esta persona, imagínate, está disposta a escoitarme, pero traballa todos os días porque ten un traballo de oficina e o meu tipo de música é para escoitar na casa. Entón, cando está disposto a pagar por o que ti faz? Pois igual ás 10 da noite. Entón, se faz algo en Twitch, que estaba por aí, que era outra plataforma, pois terás que facelo as horas que o teu público pode. Entón, digamos que máis que os contidos e máis que autofrustrarnos nese sentido de ostras, que non sei que facer, moitas veces a resposta está máis atrás. Está, pois, en definir cousas como estas.
Estamos encontrando ahora, por exemplo, en Twitch un montón de xente que está monetizando os ensaios. E curiosamente hai xente que estuvo sacando máis pasta en este confinamento porque facía unha proposta de valor super interesante. Joder, ti non podes salir da casa. Entón se les collían, montaban un set e empezaron a monetizar desde Twitch, por exemplo. Bueno, eso pola mañá que tamén flipamos un pouco con a cantidad de gente en pelotas que hai ya en Twitch. Sí, pero de todo lo que se hace en Twitch, pero en pelotas, ¿no? E será porque, decíamos, bueno, pues o mellor é porque OnlyFans está aterrizando tamén en Twitch, ¿no? Pero bueno, por la mañana cando estábamos revisando un pouco esta historia, pues había unha persona que estaba en roupa interior tocando e un montón de público. Sí. Bueno, non sei se este es el camino, non creo, pero quero decir que é unha maneira que moita xente encontrou para traballar isto. É dicir, porque ao final ti tes un concepto de unha proposta de valor. Entón, esa proposta de valor encaixa con alguén e ese alguén está disposto a pagar en función de un montón de historias. Que pasa? Que vimos dun modelo de traballo nos últimos anos como moi tradicional. Eu, de feito, moitas veces desde tamén o falamos, por eso a idea dos novos modelos escenográficos. É dicir, ao final a música, os que estamos na música, sigue sendo como con moi pouco diálogo. Quero dicir, que eu son un disfrutón, son público e me gusta ir aos concertos, pero claro, aí pasa algo no escenario e ti o recibes, ¿no? E entonces ti lle mandas amor e calor al grupo de música, pero realmente non está pasando o que sucede en outras propostas. Por exemplo, en teatro hai un proceso de traballo e innovación constante sobre as novas propostas escenográficas, e non é anecdótico que ahora mismo este habendo un montón de xente que se dedica de novo ás performance, vale? Que se está buscando unha forma de integrar os contextos, as propostas artísticas dunha forma completamente distinta. Entón, claro, na música, pois eu supoño que na música tamén pasará isto, non? Más allá de poner luces e láser e non sei que, bueno, pois eu creo que hai moitas historias. De feito, hai xente que está traballando pois toda a parte de comunicación. Cando ti estás vendo un concerto e estás tuiteando cosas, xa estás sendo partícipe desta movida, non? Pois eu creo que vai un pouco tamén por aí, non? Entonces, ao final esta revisión, non? Pero bueno, eu como punto de partida, non? Todo isto que tes, o modelo de negocio e as ferramentas digitais ao final, eso, teñen que axudarnos a que toda esa decisión e ese curro no día a día sea máis fácil. Porque se falamos de autoxestión, eres tú contra el mundo, ¿no? O con dos colegas máis. Pero bueno, eso non significa que non se podía facer. Pero claro, requiere dun esforzo tela. Que hai un exemplo claro con Twitch que é como o boom do momento e non significa que o teu grupo, o teu proxecto teña que estar en Twitch porque está todo o mundo. Quizáis o teu público, o que vai a escoitar o que ti estás facendo, ou a persoa que vai a comprar o que ti estás facendo, igual non está en Twitch, igual non sabe ni sequera o que é Twitch. Entón, moitos dos proxectos que nos preguntan ou que falamos con eles é como non hai que estar en todas as ferramentas, nin en todas as canles. Moitas veces a resposta está un poquinho máis atrás, é como, pois, igual estás no momento adecuado pero no sitio incorrecto ou ao revés. Non sei se te axudo un pouco ou te liamos máis yendo. Nada, pois se non temos así máis preguntas, el público del final non quere, vale? Pois nada, moitísimas gracias a Cabo Soltos, a organización, ao proxecto e a xente que estuve destes aquí e a los 2 millones de personas de audiencia que nos están siguiendo en el canal TV. Y nada, eso, moitísimas gracias en serio. Gracias sobre todo por volver a estar con vos, porque facía un montón de tempo que non estábamos así presencialmente en algo e a verdade é que mola un montón. Ganas de, como decían pola mañán, de que volva a festa. Nada, pues nada. Gracias.